Hola, que tal, Fernando? Días. Hola, Alfonso Barreras, Eduardo de Rui, Lorena. Hola. Y Sandra. Sí, hola, dime, Sandra, buenos Sí, días. ata fuera dos minutos. Nervios que tenemos son se protegidas y arreglando muchas zonas, esta debería estar menos protegidas. Entonces fue permitiendo dehesas en todo el Se están viendo están toques de tarafeta central, los de Ceda fueron dos, aquí y aquí, en el 114, bueno, hubo otros 180 hectáreas, eso sí, vamos probando, Este componente es mayoritariamente más. Sí, hola. Vale, eso, hola. Si se la movo desde aquí. Distintos usuarios Sí, pues mira, me mandaría o link. Vale, perfecto. Sí, de hecho, yo tengo la otra composición a las 3:36 de la madrugada. Bueno, a ver si digamos la. ¿En qué incendio? Sí. Vale, venga. Chao. Lo digo. Ah, sí, vale, o de obra, Director de administración. A ver si tenéis un capítulo Por eso digo, yo lo que digo es hoy siendo de... Sí, priorizando descargas. Sí. No, de coordinador, porque enviamos. Te tengo que reenviar también los medios de Coruña. Sí, pero... Sí, claro, porque... Los medios de paz acaban de llegar. Bueno, moitas gracias por acompañarnos nesta visita que estou facendo xunto co Consello de Presidencia ao centro de coordinación, o centro que temos en Santiago, despois hai un en cada provincia, o de Ourense estábamoslo visitando onte. Este é o centro dende que se coordina a vixiancia e extinción de todos os lumes forestais de Galicia. Neste momento o que vemos é que a maior parte dos esforzos, porque alí están os grandes incendios activos que temos ahora mismo en Galicia, están na provincia de Ourense. Sete dos sete que hai ahora mismo activos de máis de 500 hectáreas, seis están en Ourense integramente, e despois está o de Dozón, que motivou onte o corte tanto da Estrada Nacional como da autovía, que era limítrofe entre as provincias de Ourense e Pontevedra, pero tamén unha parte importante en Ourense. Por lo tanto, en este momento, aí estamos concentrando todos os esforzos dun mes que está sendo moi complicado. Dende que empezou o mes de agosto, se están extinguindo polos servizos da Xunta de Galicia ao redor de 30 a 35 lumes diarios, que son, para que se fagan unha idea, uns 250 máis dos que houbo que extinguir no mesmo período do ano pasado. Por lo tanto, isto require un esforzo importante, moi importante, tanto eu quero agradecer, como facemos sempre, pero que de xustiza o traballo que están facendo todos os profesionais que dende aquí, desde os centros de coordinación, nos propios incendios están traballando na súa extinción, facendo cortalumes, os medios aéreos, por suposto, máis de, decía ahora o subdirector responsable de extinción, máis de 30 medios aéreos están traballando agora mesmo, moitísimas brigadas terrestres, forzas e corpos de seguridade que están axudando, sobre todo cando hai que declarar a situación 2 e, polo tanto, hai que proceder a facer desaloxos ou hai que facer confinamentos mentras non pasa o perigo. E é o que estamos facendo. Foi unha noite complicada, como xa digo, como xa saben, concentrada casi toda en Ourense. Hubo que facer varios desaloxos, unha residencia da terceira idade na Mezquita, foron casi todos desplazados a outra residencia no Concello de Arnoia, volverán agora. durante o día a mezquita, unha vez que pase xa o perigo. Tivemos esa situación complicada cando o lume rodeou a estación invernal de Manzaneda, donde ahora no brao hai varios campamentos, había alí casi 200 rapaces e personal traballando alí. Fíxose un esforzo moi importante, por suposto, era obvio, de asegurar todo o perímetro. Pasaron a noite coa relativa tranquilidade destas situacións e agora mesmo xa saíron todos os rapaces da estación, foron desplazados ou están agora mesmo pois disfrutando despois dunha noite moi complicada no Parque Acuático de Monterrei da Xunta de Galicia, e a partir de aí os pais que desexen pasar a recollelos pois poderán facelo. Por tanto, quero agradecer aí especialmente o esforzo que se fixo esta noite. Eso supuso levar medios de outros lumes que estaban producíndose para asegurar aquelo que era fundamental. Démoslle garantías, era lóxico, moitos pais estaban chamando preocupados, garantías de que se estaba facendo un esforzo de seguridade para os seus fillos, que cumprimos, e agradecemos tamén ademais a responsabilidade dos pais. Moitos decían si podían acercarse onte a noite alí a recoller os fillos, dixemos que non, o máis seguro e o que máis iba a facilitar os traballos de extinción e de aseguramento era que se quedaran e que deixaran que a Xunta de Galicia se ocupara desa seguridade. Así o fixemos e agradézolle a paciencia e a confianza dos pais que se poden, insisto, os que queiran recoller os seus fillos xa no parque acuático de Monterrei. Hai agora mesmo catro brigadistas, tres dunha brigada municipal do Concello de Oímbra e un da Xunta de Galicia, hospitalizados, tres deles por queimaduras, afortunadamente queimaduras graves, pero afortunadamente, según os últimos partes médicos, evolucionan favorablemente, sobre todo un deles, que é o que está máis grave, con queimaduras casi no 60% do seu corpo, brigadista de 18 anos do Concello de Oímbra, e ademais deses tres había un tamén pertencente a unha brigada da Xunta de Galicia, por un desplazamento dun dos vehículos de extinción, que tamén tuvo unha lesión e que tamén está evolucionando favorablemente. Hubo tamén que atender a algúns veciños, sobre todo por na zona de Oímbra, non solo, pero especialmente aí, en algún núcleo, crisis de ansiedade, algunha pequena queimadura moi leve, algunha fractura por algunha, vamos, algunha pequena lesión por algún desplazamento rápido, algunha caída, e afortunadamente son todo sancións leves. E seguiremos traballando ao pronóstico, estábamos falando agora estes días, e que durante, polo menos, nos próximos días, durante a fin de semana, vanse manter, sobre todo na provincia de Ourense, temperaturas aínda moi altas. Parece que o vento vai ser un pouco máis favorable para a extinción, pero a situación vai seguir sendo moi complicada, polo menos durante os próximos días. Por lo tanto, seguiremos facendo un esforzo moi importante e volvemos a facer ese chamamento á responsabilidade, primeiro de todas as persoas que sexan prudentes, que sigan as indicacións que se lles dean cando se atopen nunha zona de lumes ou de posibles lumes, que non actúen pola súa conta ni se desplacen pola súa conta nesas zonas en ningún caso, que atendan as indicacións dos profesionais que están alí a pé do terreo e as que podemos dar desde aquí, e, por suposto, a advertencia que facemos sempre aos incendiarios. Moitos desos incendios, o decimos sempre, é unha triste realidade, son provocados, fan moitísimo dano, poñen en perigo a vida das persoas, poñen en perigo as propiedades, polo tanto, seguiremos con todos os medios que temos, e temos medios que poden chegar, aínda que pensen que non, poden chegar a detectalos, e dende logo, se o facemos e acreditamos que teñen responsabilidade, serán postos, como xa estamos facendo, a disposición da xustiza, e como esperamos facelo nos próximos días nalgún casos, e ao mesmo tempo tamén, xa digo, chamamento á prudencia para eses incendios, os menos que nos que non está detrás a man de persoas que os queren provocar. O incendio, por exemplo, onte de Seixalbo, na zona Seixalbo, San Cibrao das Viñas, que obrigou a derivar moitos medios nun momento en que eran moi necesarios tamén noutros lugares, pero que había moitas vivendas cerca, estaban as naves do polígono industrial San Cibrao. Bueno, parece ser que todo indica que foi provocado polas chispas dun tren de mercancías, me parece que era, que foi, bueno, pois regando ese encendido con todo o combustible que hai alí, con toda a sequedade que hai, que foi que o provocou o incendio. Bueno, tamén hai que ser especialmente prudente aí, e se hai que evitar ese tipo de cousas, pois desde logo hai que facelo tamén, pero insisto en que a maioría dos incendios, desgraciadamente, Son provocados por persoas que os prenden. Por lo tanto, advertencia de que seremos implacables. No demais, seguiremos traballando e ogallá que esta situación tan complicada desde un punto de vista meteorolóxico pase canto antes. Eso non quere dicir que non haya que baixar a guardia, queda todavía moito verán por diante e eu agradezo o traballo que, insisto, están facendo os miles de profesionais que están traballando e agradezo ademais a colaboración de todas as administracións, a Unidade Militar de Emerxencias está botando unha man fundamental, o civismo da poboación cando se ve afectada e tense que quedar nos núcleos onde vive ou ten que ser evacuada, a comprensión unha situación que non é nada sinxela, e xa digo, a colaboración de todos os concellos, diputacións que están aportando os seus medios de extinción. Isto é unha tarefa de todos e esperamos que esta situación complicada que se está producindo, como saben tamén, en moitas comunidades autónomas, pase canto antes ou polo menos baixe a súa intensidade.